Imos que información deportiva. Nova derrota do Berberecho de Noia. Os amarelos caeron por 72-62 na pista do Allariz nun encontro marcado pola baixa porcentaxe dos noieses no tiro ao arranque do partido. Avanza a primeira división autonómica masculina de baloncesto, pero o Berberecho de Noia continúa o seu periplo na segunda fase cun novo tropezo. O pasado domingo medíronse ao Allariz a domicilio e caeron por 72-62, derrota que deixa os noieses quintos no grupo B1 empatado co baloncesto que empape sexto. Os erros nos tiros foron un dos factores que provocou a derrota do Noia, que se veu 9 puntos por abaixo cando apenas se disputaron 3 minutos do duelo. Os locais aproveitaron a feble defensa amarela para facer dano e poñer o 14-0 no marcador, logo de que a falta de eficacia cara ao rival penalizara en exceso o equipo adestrado por Ángel Castro, que inaugurou o seu casilleiro no 4 minutos 22 segundos, pero Allariz seguiu percutindo en ataque, polo que o primeiro cuarto rematou co 25-11 para os locais. O Noia anotou 2 canastras seguidas ao volver á pista, pero foron respondidas polo Allariz. Os noieses, con máis acerto que no primeiro período, puxéronse a 8 co 28-20 a falta de 4:50 para o descanso, diferenza que se mantivo ata que Luis López fixo o 32-27. Os locais reaccionaron, pero o segundo cuarto rematou co 37-29. Os amarelos tiñan moito que acurtar aínda, e o Allariz regresou á pista con máis ímpeto, polo que no 7-31 mandaban por 43-29. O Berberecho acurtou lixeiramente a diferenza ata o 49-43 que lucía no marcador a falta de 2 minutos para finalizar o terceiro cuarto, pero os locais apertaron nos minutos finais para pechar o período co 55-45. Os ourensas arrancaron o derradeiro período cunha tripla, logo de que o Noia errara 2 tiros libres, e seguiu a remolque o resto do cuarto para caer por 10 puntos, 72-62. O mal arranque no primeiro cuarto marcou o debir do encontro para o conxunto noiés, que non puido recuperar a distancia xerada e que tivo un baixo porcentaxe de tiro que lastrou os seus intentos de igualar o marcador. O Noia mantense quinto na clasificación, empatado a vitorias e derrotas co que empape sexto. Esta fin de semana o Berberecho descansa e volverá á competición a última fin de semana de marzo.